Señoras y señores, muy buenas noches. Bienvenidos a esta nueva edición de Galicia Opina. Estamos acostumbrados a ver las protestas de los afectados por las preferentes o las manifestaciones del Naval, pero más raro es que artistas y creadores se encierren para protestar por los ajustes o que al mundo de la cultura llegue también el nepotismo, como ha sido el caso recientemente en la Real Academia Galega. El sector cultural bulle y aquí en Galicia Opina hemos querido saber qué sucede. Para ello hemos llamado a esta mesa de debate al secretario general de Cultura, el máximo responsable en la Xunta de Galicia, don Anxo Lorenzo. Muy buenas noches y bienvenido una vez más a este programa. Muchas gracias. Buenas noches. Como siempre me acompañan en esta mesa de conversación y de entrevista cuatro profesionales de los medios de comunicación y del periodismo. Está en primer lugar a su lado el periodista y delegado del periódico ABC en Galicia, Pablo Alcalá. Muy buenas noches, Pablo, bienvenido. Gracias. En el otro extremo de la mesa, el presidente de la Asociación de Periodistas de Galicia, nuestro querido presidente Arturo Maneiro. Muy buenas noches. Muy buenas noches. A su lado el periodista y consultor en comunicación Virgilio Costas. ¿Qué tal, Virgilio? Buenas noches. Y finalmente, colaboradora ya, que todos ustedes conocen, Ana Peón. ¿Qué tal, Ana? Hola, buenas noches. Señor Lorenzo, el presidente de la Academia, Méndez Ferrín, ha decidido dimitir después de que nuestro colega, que está aquí presente, además del periódico ABC, destapara este caso de enchufismo, diríamos, si me permite la expresión más coloquial, en la institución. ¿Qué le parece a usted esta dimisión? Ao anuncio da dimisión... O al anuncio, aún non se ha hecho efectiva, sí, efectivamente. O anuncio da dimisión por parte do presidente da Academia, pues, eu entendo que é unha decisión absolutamente persoal dunha persoa que, bueno, pues, que se viu sometida a unha serie de circunstancias que seguramente non eran deseadas por él nin por algún sector da Academia e decidiu anunciar hai poucos días esa dimisión. Evidentemente, estar na Academia, ser presidente e que aínda che quede un período de meses para rematar o teu cargo, pues, bueno, evidentemente, se decides rematar antes ese proceso, pues, terás motivos para poder plantearlo, ¿no? Para poder formularlo sobre a mesa. Eu, en principio, o único que teño que decir é que respeto as decisións neste caso, o presidente da Academia, a súa decisión de anunciar a dimisión, incluso anunciar algo máis que a dimisión, anunciar... Que se retiraba tamén, ¿no? Efectivamente, que deixaba a Academia. Como miembro. Sí, que decidía deixar o plenario, que son decisións de bastante calado, bastante importantes. Eu non sei se nesa decisión tivo todo que ver esa investigación xornalística por parte do diario ABC ou se hai algún factor máis que desencadea ese motivo. ¿Le llama a usted la atención que Méndez Ferrín no haya dado explicaciones sobre eso? Evidentemente, cando che piden explicacións dentro dun órgano, dunha entidade determinada, ou cando desde fora hai alguén na sociedade que che pide explicacións, o normal é que dalas. Evidentemente, hai que ser transparente, sempre a máxima transparencia posible, e máis cando presides algo, ¿no? E sobre todo en unha institución que, a pesar de ser unha institución de carácter privado, é unha institución que está financiada con fondos públicos, ¿no? Aínda máis, efectivamente. É dicir, aínda máis motivo para que un presidente, para que un xestor dunha entidade responda ás dúbidas que hai ou responda ás cuestións que se presentan sobre o que pasa na túa institución, a institución que ti presides, e, sobre todo, que ten que ver coa xestión da... ¿Usted las espera esas explicaciones antes de esa dimisión? Non sei, a verdade é que non pertenzo á Real Academia Galega, nin tampouco, a pesar de que, efectivamente, a Real Academia Galega ten unha parte importante dos seus fondos que proveñen de fondos públicos, sobre todo a Xunta de Galicia, nos, evidentemente, non nos metemos na xestión, non temos participación, nin temos ningún tipo non temos nada que ver con a Real Academia Galega. Bueno, supongo que mis compañeros volverán, sobre todo Pablo volverá sobre el asunto, no le quiero pisar más el terreno, pero hay otros temas de los que hablar aparte de la Academia Gallega. Hace unas semanas, pocas semanas, un centenar de miembros de esa plataforma de artes escénicas se encerraron en la Ciudad de la Cultura. De hecho, en los premios, la gala de la entrega de premios de cultura galega, pues algunos premiados decidieron no asistir, un poco en apoyo a esa plataforma. Piden más ayudas económicas, denuncian que la Xunta está desmantelando la cultura. ¿Cómo están las cosas en estos momentos? ¿Hay diálogo con la Secretaría General? Sí, bueno, ¿qué es lo que pasa?
Vamos a ver, eu creo que hai que contextualizar estes sucesos, digamos, das últimas semanas. Hai un grupo pequeno das artes, neste caso as artes escénicas, que protestan porque consideran que, bueno, que debe haber outro tipo de medidas, outro tipo de políticas. Tamén piden máis interlocución. A verdade é que é curioso, nos coas artes escénicas, coa música, con todos os sectores da cultura galega temos unha interlocución bastante fluida. Incluso 3 días antes de que se encerrasen a Agadic, eu tiña unha entrevista con eles, non? Na Consellería, estivemos máis de 3 horas falando precisamente das artes escénicas e da música, non? É dicir, eu creo que responden a outro tipo de motivación, se les saberán, e creo que é mellor preguntarlo a eles, non? E que les digan exactamente que é o que perseguen. Nos, interlocución co sector, con todos os sectores da cultura galega, témolo de maneira permanente, con eles tamén. Bueno, o ano pasado reuníme con eles moitas veces, o conselleiro tamén. Que pasa? Que unha cousa é ter interlocución, falar, dialogar, e outra cousa diferente é facer o que les queren. Evidentemente, a nos gustaría poder poñer sobre a mesa os recursos económicos que ese sector solicita, non? Que consideran mínimo imprescindible para poder desenvolver o que les consideran que deben ser as políticas culturais, neste caso as artes escénicas, pero evidentemente nós temos unha responsabilidade que é xestionar uns recursos públicos nun momento moi complicado en todos os sectores, non só no sector da cultura, non? Entón, nós temos os nosos orzamentos xa aprobados, igual que todos... Que son de? En total, sí. Home, para o ámbito cultural neste momento hai 61 sí. millóns de euros neste momento na Xunta de Galicia, que é un 20% menos que no ano pasado, que no ano... É dicir, que é unha reducción importante, pero unha reducción moi semellante a que temos en xeral todas as áreas do goberno galego, non? Que pasa? Nós temos as nosas políticas, nós temos as nosas iniciativas, pero evidentemente o que non podemos é calquera sector, subsector dentro da cultura galega poder acceder a todas as pretensións, porque entón sería imposible, non daríamos un orzamento adecuado para todos esos sectores. Nos, no caso das artes escénicas, poñemos en marcha redes de distribución, que son 3 redes de distribución que supoñen unha aposta importante de cara ás artes escénicas, de cara á música en Galicia. Anunciamos tamén iniciativas que estamos xa levando desde o ano pasado, no caso das artes escénicas tamén, para vincular as artes escénicas galegas con Portugal e co ámbito lusófono, con Brasil e cos países emerxentes africanos de fala portuguesa. É dicir, que seguimos cunha política moi clara de apostar por eses sectores, tanto desde o punto de vista propiamente cultural, como valor cultural intrínseco, como tamén como parte dunha industria que necesita verse como industria, non? Porque tamén é certo que no ámbito cultural hai sectores que claramente se ven como unha industria, que aportan, que crean riqueza, que teñen unha certa independencia do financiamento público, pero en cambio hai outros sectores que teñen máis dificultade para visualizarse nese escenario e, polo tanto, tamén para buscar outro tipo de modelos de negocio, ¿no? Usted lo decía antes, la inversión pública se ha contraído en todos los sectores. El sector cultural es un sector eminentemente subvencionado, casi por definición, ¿no? Y creo que todo el mundo más o menos acepta que sea así, pero está claro que en el futuro no vamos a poder volver a lo mejor a vivir esos años de vacas gordas donde la administración pública cedía inversión al sector privado de manera tan alegre, digamos. ¿Usted cree que el sector cultural está haciendo las gestiones necesarias para adaptarse a esa nueva situación? Es decir, ¿cree que tienen en la mentalidad la idea de que habrá que producir cultura con menos apoyo del Estado? A ver, cando pensamos nun cambio de modelo, sempre hai sectores que pola propia natureza dos produtos, dos servizos e do que están ofrecendo, é máis fácil que se aproximen a ese cambio de modelo, e hai outros, en cambio, que non o ven de forma tan clara, non? Está claro que temos que ter unha reflexión entre todos, unha reflexión que se está producindo en España, non? Igual que se produciu en outros países europeos no seu momento, sobre os modelos de financiamento da cultura. Evidentemente, as aportacións públicas en moitos ámbitos da nosa sociedade, tamén no ámbito cultural, están baixando, e, polo tanto, se baixan eses recursos públicos, temos que, entre todos, ser capaces de ver como poden aumentar a través de outro tipo de recursos, que pode ser, evidentemente, financiamento directo por parte dos consumidores, por parte dos usuarios deses produtos e deses servizos culturais. Ten que haber tamén outros mecanismos a través do mecenado, a través do patrocinio tamén,
Pero claro, pero iso, repito, hai sectores que pola súa natureza seguramente teñen máis fácil facer ese cambio de modelo e outros menos. E despois tamén é certo que isto é un proceso que vai durar tempo, que non ven de golpe, porque aquí por motivos históricos e bueno, por motivos seguramente bastante lóxicos, desde a transición o que se fixo foi apostar por un modelo cultural gratuito, seguramente precisamente para favorecer o acceso á cultura por parte de sectores amplos da sociedade. E claro, se iso foi o modelo predominante durante moitos anos, agora cambiar ese modelo, incluso por parte dos propios usuarios e dos propios consumidores de cultura, pois vai ser un proceso lento, onde necesitamos sensibilizar, necesitamos transmitir á sociedade que estamos noutro momento e que necesitamos o apoio e a participación directa da cidadanía neste proceso. Por tanto, non é un proceso fácil, nin para os xestores públicos, porque obviamente tamén a nos resulta complicado ter que xestionar recursos minguantes, para o sector tampouco, e desde logo para a cidadanía vai ser un proceso tamén lento. Pero esas son las políticas de su secretaría, es decir, a que se rebaje el nivel de inversión pública en las industrias culturales? Non. A ver, o noso que facemos é, por unha banda, deixar claro que o acceso á cultura hai que garantilo para toda a sociedade, é dicir, o acceso aos servizos e á cultura ten que ser algo universal, que se poida garantir ese dereito á cultura, independentemente de onde vivas, independentemente da clase social ou do teu grupo social ao que pertenzas. É dicir, que a cultura ten que servir de cohesión, cohesión social e cohesión tamén territorial, é moi importante. E vémolo en Galicia, é dicir, en Galicia hai unha intensísima actividade cultural de base que chega a toda Galicia, é dicir, en calquera parte de Galicia faise cultura. E iso temos que aseguralo, que non é fácil, É dicir, temos que conseguir que evidentemente se vives nun sitios máis que noutros, vas ter máis facilidade para acceder á cultura, pero temos que asegurar que se poida facer desde calquera sitio, vivas onde vivas, que dicir que a cultura sexa un factor de cohesión. Pero tamén temos que asegurar que a cultura cree postos de traballo, cree riqueza, axuda ao desenvolvemento de Galicia e ao desenvolvemento da nosa economía, da nosa sociedade. É dicir, que temos que pensar en clave industrial, en clave de rentabilidade. En clave de rentabilidade. Non queda outro remedio, iso ten que ser así tamén. Pero non son dúas perspectivas efectivamente, que unha sexa a costa da outra. En absoluto, iso temos que ser capaces de poñelo, de deixalo claro, establecer cales son as prioridades e tendo en conta que efectivamente eses recursos públicos van ser recursos que se aproximen ao que temos agora, non os de hai 10 ou 15 anos. No, a esos tiempos ya no volveremos, está claro. Si le parece, abrimos un turno de pregunta, aunque me quedan algunas pinceladas en el tintero. Pablo, adelante. Bueno, pues volviendo a la Academia, al margen de los casos concretos de los cuales pues, el señor Ferrín no ha querido dar explicaciones, sí lo ha hecho el señor Axeito, secretario de la Academia, abriendo un nuevo frente dentro de la Academia que no había abierto ningún otro académico hasta la fecha y sí rompiendo un silencio para abrir o dejar patente la existencia de una guerra importante entre académicos, en la cual se señala pues, la responsabilidad de diversas instituciones a la hora de querer colonizar los intereses de la Academia. También se señala otra cuestión, que es que tanto el ILGA como el Instituto Ramón Piñeiro, como el Consejo de Cultura, como la propia Academia, persiguen son una serie de instituciones que atomizan una única función. ¿Usted cree que desde la administración pública se puede o se debe intervenir para que deje de existir esta atomización de instituciones dedicadas a un mismo objetivo para confluir en una sola... Bueno, a ver, vamos a ver, a existencia de diferentes institucións culturais, lingüísticas ou lingüístico-culturais ten a súa orixe histórica, quer dizer, que non nacen porque sí, non? É dicir, a Academia nace hai máis de 100 anos, proceso ademais basicamente social, non institucional, foi de abaixo arriba, non? Con respecto ao Consello de Cultura Galega, é unha entidade estatutaria creada polo Estatuto de Autonomía de Galicia, por lo tanto ten tamén o seu espazo simbólico, o seu espazo institucional, e con respecto ao ILGA, é un instituto de investigación da Universidade de Santiago. É dicir, que eu creo que na cultura galega hai diferentes institucións, diferentes entidades, e eu creo que independentemente de que haxa ou de que se poida considerar que hai moitas, poucas, ou que debería haber máis, eu creo que o importante é que cada unha delas ten a súa función,
cada unha delas ten as súas finalidades, os seus obxectivos, e a administración creo que o que ten que facer é colaborar. Cada unha ten a súa función, ten os seus obxectivos, tamén, evidentemente, os seus recursos escasos, como temos todos. Eu creo que a responsabilidade nosa é articular procesos de diálogo e de cooperación con esas entidades. Por lo tanto, e creo que é o que estamos facendo. É dicir, co ILGA hai unha colaboración para cuestións que teñen que ver coa investigación sobre a lingua galega. Co Consello da Cultura Galega hai tamén moita relación, proxectos comuns e aspectos que traballamos de maneira conxunta, e coa Academia, pois, hai evidentemente unha colaboración económica moi importante. Eu creo que ese ten que ser o papel da administración. O papel da administración non pode ser as diferenzas, as pequenas diverxencias, os pequenos conflitos que pode haber entre institucións ou entre sectores, neste caso do ámbito lingüístico-cultural, que non existan ou que se tapen ou que aparezan. Esa non é, creo, a nosa función. Esa colaboración económica desde la Consellería, desde la Xunta de Galicia, bueno, pues no se ha traducido tampoco en una legitimidad a la hora de pedir unas explicaciones públicas que reiteradamente el señor presidente de la Academia se ha negado a dar. ¿Cree que tiene legitimidad la Consellería de Cultura para pedir explicaciones sobre la utilización de los fondos públicos por parte de la Academia? Eu creo que calquera institución, máis se ten fondos públicos en parte ou en todo, ten que dar explicacións do destino deses fondos, da súa utilización, da súa boa utilización, como exercicio de transparencia cara á propia institución e, por suposto, cara á sociedade. Porque, efectivamente, primeiro debe haber unha clarificación desas cuestións dentro da propia casa, dentro da propia institución, e depois cara ao resto da sociedade, que, evidentemente, non entende, menos aínda nestes momentos nos que estamos, que os xestores públicos ou os xestores de fondos públicos non fagamos un exercicio de transparencia e un exercicio de aclaración do que facemos cos cartos, os cartos públicos. Agora, evidentemente, eu creo que eu non dubido de que calquera institución como as tres que acabamos de mencionar agora teña moi clara esa función. Outra cousa é que haxa procesos e haxa momentos en que as institucións se colapsan ou entran en procesos un pouco de conflicto, pero eu, desde logo, non teño ninguna dúbida de que a Academia dará explicacións, de que a Academia aclarará diante da sociedade e, por suposto, dentro da casa, o que pasou e as contas que, en fin, o que debe dar, as explicacións que debe dar calquera institución pública. Arturo, adelante. A mí me gustaría preguntarle por outra cosa que normalmente sempre defendín, incluso por escrito, de que nese gran recinto cultural que é a Cidade da Cultura poderían estar albergados todas estas institucións culturais que están dispersas por Galicia e que supoñen un gasto de instalacións e de persoal bastante considerables. Poderían estar todas xuntas no Consello da Cultura. Vostede sería partidario deste plantexamento ou é mellor que este cada unha no seu lugar? Eu insisto un pouco no que comentaba antes, no sentido de cooperación e colaboración. Creo que aí sí que ten que haber un esforzo por parte de todos de non atomizar máis, neste caso no ámbito da cultura, o panorama cultural, con fundacións, entidades de todo tipo e, por suposto, tamén con organizacións ou con entidades de referencia, como son as que estamos mencionando, e máis que podemos mencionar. A Cidade da Cultura, como ben sabemos, suscita diferentes tipos de avaliacións, positivas tamén, en algúns casos, tamén negativas. E eu non sei se sería bo transmitir a idea de que a Cidade da Cultura fose un lugar onde todo o que ten que ver coa cultura estivese concentrado ali e, polo tanto, que entrásemos en algún tipo de conflicto por cuestións de localidades, etc. A ver, eu creo que a Cidade da Cultura ten o seu espazo xeográfico, tamén ten o seu espazo simbólico e tamén axuda a colaborar con moitas iniciativas de todo tipo. Quer dicir que eu creo que non é necesario que as institucións culturais estean na Cidade da Cultura para que haxa unha colaboración estreita, unha cooperación en proxectos, en iniciativas de todo tipo. Non é necesario que estean físicamente ali. Pero, por exemplo, o Consello da Cultura, que é un exemplo que as instalacións son moi costosas, son unhas instalacións moi boas. Hasta que punto está xustificado que se este gastando moito diñeiro nunhas boas instalacións nun momento en que estamos aforrando e recortando por todos os lados, tendo outras instalacións nas que podería estar instalado?
Sí, descoñezo os gastos de funcionamento do Consello da Cultura Galega, pero, evidentemente, esa pode ser unha proposta que se traslade ao Consello, non? Estar na Cidade da Cultura. A ver, independentemente de que o Consello este onde está ou noutros sitios, que evidentemente é algo que nestes momentos os seus xestores terán que valorar, ou que deberían valorar no caso de que houvese unha proposta ou algún tipo de idea nese sentido, eu creo que o importante é que as institucións e os organismos que nos dedicamos á cultura non vayamos por libre, é dicir, que non nos dediquemos a estar facendo cousas cada un por libre, senón que teñamos un afán de cooperación, de colaboración, e que sexamos capaces de, para certos temas, unirnos, non? E esa é un pouco a idea que, repito, perseguimos tamén no caso da Real Academia Galega, é dicir, porque a Real Academia Galega ten un financiamento da Xunta importante, pero un financiamento e un orzamento que está baseado en convenios, onde se especifican unha serie de obxectivos e unha serie de funcións para as cales se destinan os cartos que se destinan. É dicir que, eu creo que nese sentido, temos que seguir potenciando ese espírito de colaboración e, sobre todo, iso que estes pequenos conflitos que non supoñan outro tipo de consecuencias que non queremos. Virgilio. Sí, eu quería abundar na segunda parte das preguntas que fixo Carla, non, sobre a financiación da cultura, de como se consigue a rentabilidade que vostede propón e nestos tempos, porque se reducimos a inversión pública na cultura un 20% este ano, que se vai sumado a outros recortes, co cual cada vez son menos recursos, pero claro, encima, isto hai que sumarlle que a financiación directa por parte dos cidadanos cada vez hai menos renta disponible, vai dicir, máis xente no paro, os salarios máis baixos, co cual o acceso á cultura é máis difícil, ou é un gasto máis prescindible, por así decirlo, antes de ir ao teatro ou ir ao cine, pois, ou mercar un libro, penso dúas veces, porque a mellor co que costa o cine, pois comen a familia inteira, non? E despois, sobre todo, que o mecenazgo e o patrocinio por parte das empresas privadas pois tamén está bastante mermado. Como é posible, e sobre todo sendo a cultura que ou se patrocina ou se fomenta desde as institucións públicas ou imposible. E a isto hai que añadirlle que se a iso lle aplicamos o criterio de rentabilidade, non se pode facer teatro nas vilas pequenas. Al final, para conseguir a rentabilidade, farase solo nas vilas grandes por aquilo de garantizar o cheo, non? Non cree que a mellor este sí que é un tipo de gasto que, aínda que parece superfluo, que sí que as institucións públicas teñen que fomentar un pouco máis? Sí, bueno, eso estamos facendo. A rendibilidade falaba Carla, Ollo que falaba... Pero vostedes somos entusiastamente. Sí, rendibilidade, pero ollo, a ver... Bueno, cuando hablamos de industria cultural, obviamente hablamos de evidentemente, ¿no? Pero, efectivamente, eu cando falaba da cultura como un servizo que se debería garantir para toda a ciudadanía e que servise ademais para a cohesión, esa parte, evidentemente, é unha parte na cal hai unha serie de liñas de traballo que non implican ningún tipo de rendibilidade, quer dizer, ou non polo menos rendibilidade directamente, non? Por exemplo, a cuestión do libro, non, que comentabas, desde o ámbito educativo, por exemplo, faise un esforzo enorme para desenvolver bibliotecas escolares, por exemplo. É dicir, que dentro do ámbito educativo hai, non sei, son 300 e pico centros educativos que están dentro da rede educativa de bibliotecas escolares. Esa é unha canteira impresionante para favorecer a lectura. Despois, nós, a través da nosa rede de bibliotecas, da rede de bibliotecas de Galicia, temos tamén actividades de fomento da lectura, procuramos manter o financiamento para novas adquisicións bibliográficas, é dicir, para manter un servizo que o das bibliotecas que, por certo, aumenta en tempos de crise, non? É dicir, nos notamos un aumento considerable do número de persoas que están co seu carné, o carné de biblioteca para poder retirar libros, aumenta de maneira considerable a utilización física dos servizos bibliotecarios, por suposto das hemerotecas, por suposto do libro electrónico que hai nas nosas bibliotecas nodais, do préstamo de ordenadores persoais, que tamén é un servicio que hai en todas as bibliotecas nodais. Quer dicir que que facemos con isto? Pois que, evidentemente, estamos promovendo a lectura, promovendo o acceso ao libro, é dicir, procuramos que toda a cadea que ten que ver co proceso do libro e, sobre todo, do fomento da lectura non se rompa, non? Ou, por exemplo, este ano estamos nun esforzo, creo que bastante importante, coa Federación de Libreiros para potenciar as feiras do libro, que é outro lugar onde se visualiza e onde se
e onde se venden libros. É dicir, evidentemente aquí hai unha parte de todo este conglomerado da cultura que non é un negocio, non é unha industria, ou polo menos non é algo que teña un efecto inmediato e que teña un retorno inmediato. Evidentemente, en moitos aspectos da cultura hai que ir facendo canteira, facémola, e esa canteira que facemos non ten rendibilidade. Quer dizer, cando, por exemplo, realizamos o programa de dinamización da lectura nas bibliotecas de Galicia, estamos investindo un diñeiro que evidentemente non ten ningún tipo de retorno. Agora, con iso que facemos? Pois que as bibliotecas, ademais de ofrecer servicios bibliotecarios, sexan tamén lugares de actividade, lugares de afluencia das familias, cos seus fillos, os pais, as nais e os fillos. É dicir que estamos, polo tanto, investindo recursos en eso que comentaba de intentar garantir ese servizo á cultura, e iso, a medio ou a longo prazo, pode supoñer, evidentemente, tamén un fortalecemento do sector industrial vinculado coa cultura. Polo tanto, bueno, este era un matiz que... Hay dos partes de la cultura, a lo mejor una que es realmente industria y que se podrían aplicar esos criterios más comerciales, entre comillas, y otro que sería este ámbito del que usted hace referencia, que es realmente donde tiene sentido y utilidad la financiación pública, ¿no? E onde efectivamente aí non podemos esperar, non podemos agardar que haxa ningún tipo de colaboración privada, e tampouco ten moito sentido cobrar, quer dizer que o usuario aí neste tipo de contextos evidentemente non paga. Ana. Sí, buenas noches, señor Lorenzo. Yo quería plantearle dos cuestiones. La primera, referida al sector audiovisual gallego, que siempre ha sido un sector puntero y vanguardista, con reconocimiento en certámenes internacionales, un sector que ahora se queja de cómo les está afectando la crisis. ¿Cómo cree usted que se presenta este año para el sector audiovisual gallego? Esa primera, después le planteo la otra. Sí, bueno, son pitoniso, que efectivamente é certo que o sector audiovisual galego leva uns anos duns resultados tremendos, o sea, moi positivos en recoñecemento, en premios, e ademais en recoñecemento pequenos proxectos e proxectos un poquinho máis grandes, por todo o mundo. Evidentemente, eu non creo que haxa ningún sector da economía galega que non vai a sufrir os efectos da crise, e evidentemente sabémolo, e sabemos que no ámbito audiovisual tamén vai haber dificultades para poder manter esa industria audiovisual que neste momento existe na dimensión que seguramente tivo nestes últimos anos. Agora ben, eu creo que a min hai un factor que me leva a ser optimista no ámbito audiovisual, no tocante a industria audiovisual galega, e é que hai un elemento motriz central da industria audiovisual en Galicia, que é a Televisión de Galicia, que é a Corporación da Radio Televisión de Galicia, e polo que vemos e polas declaracións tanto do presidente da Xunta como dos responsables desa corporación, non parece que a Televisión de Galicia vai abandonar ese papel que ten como elemento central do audiovisual galego. E iso a min lévame a ser, dentro de que todos vamos sufrir as consecuencias estamos sufrindo as consecuencias da crise, lévame a ser relativamente optimista sobre ese futuro do audiovisual galego. É dicir, se a pedra fundamental do audiovisual, que é a Televisión de Galicia, vai manter a súa aposta polo audiovisual e a súa propia existencia parece que non está en cuestión, desde logo, desde o punto de vista político, non está en cuestión, eu son relativamente optimistas. Sí, y una segunda cuestión, si me permite. Bueno, usted, antes de ser secretario general de Cultura, es responsable de política lingüística y es un gran conocedor de este tema. Bueno, hoy la Xunta ha dicho que no sabe si va todavía a recurrir ante el Supremo el decreto del gallego. Yo le pregunto, ¿cómo se puede explicar que haya sectores políticos, intelectuales, que le estén pidiendo a la Xunta que no recurra, pero al mismo tiempo no haya nadie que le diga a la Real Academia Galega o a Galicia Bilingüe que no recurra, que son dos instituciones que se plantean la posibilidad de hacerlo? Bueno, pues eu creo que iso terías que preguntar yo aos grupos da oposición, porque evidentemente nos desde o Goberno, o presidente da Xunta en sede parlamentaria lanzou unha posibilidade da oposición que era atallar o debate lingüístico facendo que deixando recursos ante o Supremo fora, é dicir, que non houvese recursos ante o Supremo, a cambio de que evidentemente a oposición dese un aval a ese texto legal que saiu do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. É dicir, que ese texto
que o Tribunal Superior considerou legal, que era pues, prácticamente o 95% do texto que conforma o decreto actual, o decreto de plurilingüismo, que ese 95% legal fose o núcleo dun consenso alrededor da política lingüística educativa. Non coñecemos ningún tipo de reacción por parte da oposición. A oposición non dixo nada a favor dese consenso que podía sair a partir dun texto plenamente legal e, polo tanto, nese sentido, nos, o que desde o goberno que hoxe o propio secretario xeral de Política Lingüística no Parlamento dixo pola mañá foi que estábamos aínda a espera de ver que decisión tomar. Temos aínda uns días por diante para tomar unha decisión sobre se presentar ou non o recurso. Sabemos que hai outras institucións, outros demandantes que se van recorrer diante do Supremo. Nos, evidentemente, a aposta era clara, é dicir, a aposta era o texto legal que saiu do Tribunal Superior podía ser unha boa base para aparcar a discusión lingüística no ámbito educativo, é dicir, ese texto legal, por lo tanto, deixemos o debate sobre a política lingüística educativa xa fora do debate político, centrémonos noutras cousas, centrémonos na dinamización social da lingua, centrémonos en potenciar o galego naqueles sectores onde está pouco presente e deixemos xa o ámbito educativo porque ese texto que saiu do superior é legal. A oposición non fixo, nin dixo que eu saiba absolutamente nada nesa dirección. Por lo tanto, o goberno é responsable e terá que tomar unha decisión tendo en conta que nos consideramos que o decreto tal cal se publicou no DOGA no ano 2010 é plenamente legal. Última pregunta, señor Lorenzo. La Agencia de Industrias Culturales, AGADIC, es el órgano que tiene la Secretaría General y la Xunta de Galicia para gestionar las ayudas al mundo de la cultura. Lleva algunos meses sin director. ¿Tienen ustedes previsto nombramiento próximamente de director o directora? Sí, claro que sí. O AGADIC terá en breve un director ou unha directora, unha persoa responsable, non? Por motivos un pouco azarosos, esa decisión leva máis semanas das que debería levar, pero en calquera caso non temos ninguna dúbida de que a Xencia está funcionando, quer dizer que a Xencia, ainda que non ten unha dirección, está tramitando os seus asuntos ordinarios, quer dizer que a nivel económico, dentro das dificultades que temos todas as administracións públicas agora mesmo para facer fronte o máis rapidamente posible, que é o que queremos, a eses pagamentos, pero o caso que AGADIC está facendo, non? E en breve sí que terá un responsable. Evidentemente, a Xencia é unha entidade que cumpre unha función, para nós é unha función importante, e o feito de que durante esta semana, estes meses, non tivese un responsable non significa que abdiquemos desa responsabilidade, nin que consideremos que AGADIC é un organismo menor en absoluto, non? O que pasa que, xa digo, cuestións azarosas levan a que a esta altura do mes de marzo, de inicios do mes de marzo, aínda non haxa un responsable nomeado. Bien, señor Lorenzo, muchísimas gracias por haber respondido a nuestras preguntas. Le agradezco su presencia aquí en Galicia Opina y seguramente que volverá usted en el transcurso de la legislatura, que queda todavía mucho. Muchas gracias. Pues moitas grazas a vos polas vosas preguntas e observacións e, espero creo que contestei o máis aproximadamente posible o que se preguntaba. Desde luego que sí. Muchísimas gracias y muy buenas noches. Hacemos una pequeña pausa y volvemos con el resto de la actualidad de la jornada que es muy nutrida hoy. Hasta ahora mismo.